O acordo europeo do TAC de pesca non convence a todo o sector, como algúns armadores de cerco que poñen o foco en varias especies. O reparto das capturas en augas da Unión Europea non convence a todo o sector. Algúns armadores de cerco non están conformes cos resultados nalgúnas especies, como a badeso, que se limita ao 53% con peches en abril e límites para a pesca recreativa. O único que trouxeron foron merluzas, pero merluzas xa se están collendo. Aquí fai falta, a parte das merluzas, o que hai que traer peixes para os barcos de litoral. Estábase querendo sacar o badeixo, que non ten sentido un ano como este de badeixo, tan importante como é, que hubo moito, e resulta que eles non sei onde están os biólogos, din que non ven nada, e resulta que yo querían rebaixar, ainda boa que yo aguantaron aí un pouquiño, bueno, do que queda de ano, pero para o próximo ano que ven, unha rebaixa tremenda. Este armador de Portosín recordou o bo traballo de Rosa Quintana, antiga consellera do Mar, que ocupa agora o cargo de candidata ao Congreso dos Deputados por Ourense, mentres valorou ese reparto do TAC para 2024. Unha, o noso desastroso. Cando na zona Otava C, hai bastante xurelo, non había, estáse recuperando bastante ben, quedou aí un momento, pero sempre estamos, non sabemos se son debido ás temperaturas do mar, que está afectando a todo, si tamén son debido a que moitas veces a presión tan grande que se lle fai a un caladero, tamén se esquilma, deixase sin os recursos suficientes para que poidan recuperarse. Eu digo sempre, o mar hai que deixarlle como mínimo 50%. E hai que traer o máis ou menos o que necesitamos, que se poida vivir, que se poida subsistir. E aí, pois cometeron un fallo. Ahora mismo non tiñan que seguir co mismo do ano pasado. Tiñanlle que dar un 25 ou un 30%. Na zona Otava C. Mentres o xurelo, a pesar de crecer un 5%, a posibilidade de pesca de Fisterra to Golfo de Cádiz manténse a restrición no norte de Galicia e o conxunto do Cantábrico. O xurelo empeza a vir, veu un pouco tarde, sacouse ainda bastante, os biólogos ven na nosa costa aquí na zona 9A, se ve bastante, din que ven bastante peixe, e tamén se ve aquí nos portos vese chincho, non? Peixinho recortado, e vese, pero resulta que non se pescou, o peixe non atracou a terra, non sabemos por que o peixe non veu as pedras de terra como ven todos os anos. Sin embargo, agora, pois por estes últimos días, que agora empezaron a amarrar a flota toda, tamén amarrou o noso barco, inda hoxe trouxo o barco que foi ao mar, trouxo 700 caixas de xurelo, e se máis barcos houvera, máis peixes iban a traer. Resulta. Pero, non sei, o problema é, eu creo que unha parte, a parte de que non hai que sacar tantos que o veño dicindo seguido. Os barcos están aumentando, os barcos están se facendo o que dixen factorías, e non tiña que ser así. Por iso, Gonzalo Pérez aposta por distribuir as capturas por cuadrantes. Nós teñamos un problema de peixes en Galicia, co xurelo, co reparto de Irlanda e de Inglaterra, alá arriba, é que non ten sentido. Aquí había que repartir nas zonas, a 9A, a 8A, a 8C, a 8B, non, por cuadrantes. E deste xeito equiparar as zonas de pesca.